Que podemos facer? Bueno, pois, o primeiro que chama a atención é que a diferencia de Europa no que os Estados membros non teñen capacidade ninguna, isto está negociando toda a Unión Europea a través da Comisión, no caso concreto do CETA, e visto en conta o carácter federal dos Estados como foi o tema de Bélxica, pois se pudo paralizar. E ademais, no caso do CETA, incluso está discutindo que había determinado tipo de cousas que eran competencia dos Estados e que eso podía ser ilegal. Pero en calquera caso, no caso do TTIP, pois os Estados apenas teñen marxen de maniobra. Pero nos Estados Unidos, caramba, é diferente. Ata tal punto diferente que nunha das aportacións, pois que é a de Carlos Amirich, pon de manifesto como nos Estados Unidos hai 12 ou 13 estados que non se van a ver vinculados polo Tratado de Libre Comercio. Se poden desvincular. E incluso non só estados, sino cidades, Washington, etc., non se van a ver afectadas polo Tratado de Libre Comercio. Iso é o primeiro elemento, que é chocante ou rechamante. Por lo tanto, en Estados Unidos, as administracións dos estados, non a administración federal, non se va a ver afectada polo Tratado de Libre Comercio e, por lo tanto, poderán seguir defendendo e aplicando, cando contraten, pois os intereses das súas propias empresas e dos seus propios traballadores. No caso concreto da Unión Europea non, e se nós, como galegos e como galegas, que vivimos nun país que non temos soberanía, pois a situación se incrementa ou se complica moito máis.